Imos agora coa información deportiva. O Cidade de Ribeira disputará as semifinais da Copa do Sar logo de impoñerse nos penaltis ao Porto do Son. O Artes, aspirante a vencer a un dos favoritos, caeu na casa ante o Negreira. A Copa do Sar protagonizou a xornada deportiva de onte ao disputarse os cuartos de final desta competición do CAO. Os representantes da comarca xogábanse o seu paso ás semifinais e dos tres candidatos só un puido pechar a súa presenza na seguinte fase, o Cidade de Ribeira, e foi despois dun igualado choque co Porto do Son. As eliminatorias a un partido único son perigosas e os onenses quixeron sorprender os branquiazuis para coarse nas semifinais. Manuel Ángel Pena rotou os seus xogadores, pero a diferenza de categoría non se viu reflectida no marcador. O Emilio García colleu un encontro igualado no marcador, xa que os locais foron quen de conter as acometidas rivais e de achegarse con algo de perigo á meta ribeirense, pero sin inquietar demasiado. O 0-0 mantívose nos primeiros 45 minutos e Pena buscou a reacción dos seus con cambios no segundo tempo, pero os goles non chegaban e non o fixeron durante o tempo regulamentario, polo que a eliminatoria decidiuse nos penaltis. Lanzáronse 10, erráronse 3. Os primeiros en adiantarse foron os onenses e o Ribeira fallou o seu terceiro disparo, pero aproveitou o erro local para igualar a tanda e finalmente decantouse para os branquiazuis logo do último fallo do Son. Agora os ribeirenses mediránse ao calo o vindeiro 1 de maio para buscar estar na final da Copa do Sar. E o Artes intentou plantar cara ao Negreira, rival de 3 categorías máis. O inicio do choque que se viviu na Fieiteira contou xa con goles. No 11, os visitantes tomaron a dianteira, pero rapidamente contestaron os artistas para igualar de novo o marcador no minuto 13 grazas ao gol de Brais Santos dende case o mediocampo. O Negreira fíxose co balón e asomábase con frecuencia á área local e tras a insistencia chegou o premio en forma de gol que subiu o marcador no 26 para romper a igualada. E xusto antes do descanso, no 44, os visitantes ampliaron a súa vantaxe ata 1-3. Sergio Pérez moveu o banco do Artes para intentar acurtar distancias, pero a hora de xogo o Negreira fixo o que sería o definitivo 1-4. Derrota de mérito do Artes que pecha a súa participación nesta Copa do Sar chegando ata os cuartos de finais. Agora o Negreira, equipo de preferente, medirase o Tordoia para facerse cun posto na final.